Ritos e crenzas a noite de San Xoán. Esta é unha noite considerada máxica e, polo tanto, neste vídeo vamos a falar de algúns destes ritos e crenzas relacionados principalmente coa auga, coas ervas de San Xoán ou co lume. En canto ao lume, nesta noite é tradicional saltar a fogueira 3 veces, mas tamén poden ser 5 ou 7, sempre que sexa un número impar e serve tanto para purificarnos como para afastar o mal de ollo. Tamén é tradición a fumar as hortas, as árbores ou o gando, para protexelas e que sexen proveitosas. En canto a auga de San Xoán, tamén ten propiedades máxicas ou curativas. Actúa contra o mal de ollo, de aí as crenzas arredor das fontes, o orballo ou as propias ondas do mar. En canto as ervas de San Xoán, das que temos outro vídeo, tamén teñen propiedades máxicas. Serven tanto para afastar o mal de ollo como tamén para curar enfermedades a pel ou mesmo rexuvenecela. Contase tamén que nas cidades asolagadas, como poden ser a das Xalfas en Muros, a de Antioquía en Xinzo de Limia ou outras, nesta noite podemos escoitar as campás o seu antigo campanario e mesmo cos primeiros rayos de sol podemos chegar a divisalo. Polo San Xoán tamén sai a Moura, a figura mitolóxica máis importante da cultura galega, e hai moitísimas historias arredor do noso territorio. No mítico Monte Neme existe un lugar chamado a Eira das Meigas, un cronlech no que din os vellos que iban ás meigas a facer os seus aquelarres e tamén a preparar as falcatruadas contra os vivos. Por certo, en canto a auga, ademais de certas fontes, tamén din que ten propiedades máxicas o orballo que hai a primeira hora da mañá no campo, e moita xente usa o incluso para rebozarse por enriba del, para pasar co gando, etc.